Faltan 9 días para que a vila de Chantada se encha de visitantes que acoden anualmente a un dos eventos máis importantes, representativos e famosos deste concello, a Feira do Viño. Hoxe coñecíamos o programa festivo da que será a 30ª edición da Feira do Viño de Chantada, un cartel similar ao de anos anteriores no que teñen cabida música variada, catas e pregón. Deste xeito, a feira propiamente dita arranca o venres 9 de marzo, e no que pola tarde actuarán os grupos da Escola de Música de Chantada e se gravará A Solaina, programa da televisión galega. Pola noite abrirán os stands do viño e actuarán as orquestras Suavecito e Aramio. Todo realizarase baixo a carpa feiral que, como ven sendo habitual nos últimos anos, estará situada na Praza de Galicia. Deste xeito chegaremos ao sábado. A apertura dos stands vitivinícolas das 13 adegas participantes nesta edición abrirán ao público arredor das 10 da mañá, hora que iniciarán a súa andaina os distintos grupos e charangas contratados para amenizar a xornada. Entre eles o grupo de gaitas Os Barrios, Estupa Caldeiros e o grupo de zanfoñas da Tredescola de Lugo. Pola tarde sumarase a banda de música de Chantada ofertando un concerto ás 5 na carpa principal. De seguido será a charanga Támega e de novo os Estupa Caldeiros e as zanfoñas que amenicen a feira ata as 11 da noite, que dará comezo a verbena a cargo da orquestra Compostela e América SL. Así chegaremos ata o domingo, xornada que se iniciará pola mañá coa apertura das adegas e as actuacións da Escola de Música de Chantada, a banda de gaitas e os acordeóns da Alameda. Tamén terá lugar a cata oficial da Feira do Viño, evento que se desenvolverá na Casa da Música. A 1:30 da tarde, Xosé Neira Vila será o encargado de dar o pregón desta 30ª edición da feira. Xa pola tarde, a partir das 6, as orquestras Trébol e Superfama poñerán o broche final do evento, coas respectivas actuacións musicais. Un cartel que se estende e que deu comezo hoxe mércores coas catas comentadas, degustacións que se desenvolverán ata o venres en distintos establecementos hostaleiros da vila. Por outra banda, o mércores 7 e o xoves 8 terán lugar as xornadas técnicas, que este ano versarán sobre o tratamento alternativo para a viña e a conservación de bulbos. Temas que tratarán en profundidade Bernardo Estevez Villar e Ignacio Orriol Fernández, encargados das respectivas charlas. Ambas as dúas terán lugar no Telecentro de Chantada a partir das 8 da tarde. Un programa feiral que será presentado oficialmente o vindeiro venres na Casa da Cultura de Chantada.